Cando acababan de fiar, había baile na corte ali, tocaban ali a pandeireta e todo. As ruadas dábamos nas cortes, das vacas. E pasábamos o mellor que pasan agora. Bueno, cada un. Nun tempo no que vivir en comunidade era o natural e necesario, o papel da muller era un exemplo de resiliencia. A dureza do traballo e as condicións de vida non impediron que elas atoparan o xeito de reunirse e transformar un traballo comunitario nunha festa tradicional. A luz das candeas tocaban para o baile utilizando os recursos que tiñan a disposición. Así atopamos na comarca do Deza a peculiaridade do pandeiro tocado con paus ou baquetas, acompañado tamén con cúnchegas e latas. As mulleres que gardan este saber foron visitadas por varios investigadores que recolleron e recuperaron a rica sonoridade destes instrumentos. María Vidal e Francisco Abollado Pichi contannos como foi o seu traballo neste eido. Pois hoxe estamos na aldea de Barrio, en Asperelo, para contarvos un pouco como foi a recuperación do pandeiro na zona da comarca de Deza. Nos partimos un pouco da traballo de campo que fixo Felisa e Monse en Barrán, e un pouco partindo desa documentación, pois empezamos a buscar algo máis sobre ese pandeiro, non? Pandeiro que nos por diferencialo do outro, vamos a chamámoslle redondo, non? Por aquí o chaman pandeiro. Pandeiro, simplemente, sí. Porque non coñecen o cuadrado, entón chamanlle pandeiro. Este que vedes por aquí, que está feito pois dunha peneira, con 2 aros, e ten piel polos 2 lados. Basicamente, pois ven sendo un tambor. Pero por aquí, pola zona da comarca do Deza, chamanlle pandeiro. Hai uns anos, viñemos por aquí, penso que no 2012, falamos con Virtudes. Ela tocou a pandeireta e o seu irmán tocou o pandeiro. Que xa nos falaban de que se tocaba, pero que xa eles non o tocaban, por exemplo, que tocaba pois, a súa nai ou a súa abuela. Sí, os máis vellos. Sí. Sí, o pandeiro era algo dos máis vellos que... Eu acórdame que se xuntaban as señoras maiores ali no medio do pueblo, que era un espacio así grande, e tocaban a pandeira e tal, e pasaban ali o tempo. Eu o que quero é estou dicindo sempre, que non se perda a zobra, que sempre tuvo a zona, E despois nós á noite, no meu pueblo, íbamos para a corte, tocar a pandeira e tal e a bailar. Pero antiguamente tocabades un grupo grande de mulleres? No, eran cada dúas. Cada dúas. Esa era unha muller e un home, era moi bonito. Sí. Unha muller cun home tocábase de rechupete. O fiadeiro. O fiadeiro, chamábaslles así, o fiadeiro. O fiadeiro. Ou tiña algún outro nome? Non, o fiadeiro. Bueno, preparábase ben, pois había, por exemplo, porcaría das vacas ou así, botábase toda para un lado, Sí. e preparábase ben ali onde estaban as mulleres, fiando, e estabas ali. Sí, viñan mozos da fora, despois para bailar e todo. Pero claro, il non tiña palla, nin tiña nada, e íbamos nos aos palleiros roubala. Roubala para lle botar á corte, senón a corte das vacas. Quindera que non estaban bailado porque os toxos pasaban. E dábámola por non sabes, había o jueves, o domingo e o sábado. As que organizaban eran as mulleres. Eu e máis Hortensia. Íbamos tocar a pandeireta á calle para que salisen todos. Sí. Ao que tocar a pandeireta na calle xa sabían para que era. A que lle tocaba xa iba para... Xa sabía, bueno, tocalle a fulana. Sí, íbamos para ali, para a corte. Veña a bailar o suelto e... o suelto bailaban moi ben. Normalmente era un instrumento de fabricación caseira. Cando preguntamos como se tocaba este instrumento, dixéronnos de que apoyábase na perna contraria, a man hábil,
e esta é a que percute máis fortemente. Bueno, máis ou menos, sí. Colle. E aquí na comarca do Deza casi en todas partes, e quen non o tocou, viu no tocar. Entón foi unha das primeiras zonas onde puidemos ver como se tocaba, como era en realidade ese toque. E como sonaba o pandeiro coa pandeireta e máis coas cúnchegas de Emilia. Sí, efectivamente, as cúnchegas. Sempre para o baile, claro. Sempre para o baile. Pois ao que viña a noite, eso os fines de semana, pola semana non. Non. Pola semana había que traballar. Aquela vida de antes era moi esclava. Moi esclava. Despois ao que viña a noite íbamos cenar, ala outra vez para a corte para bailar. Pasábamoslo moi ben as mulleres. O fiadeiro viña moita mocida. Eu non aprendi nada. O que sei da pandeireta aprendino eu sola. Era rapaz e xa me aprendeu miña abuela. E aprendíamos cancións. Ao principio non había pandeireta. Aprendi un plato de porcelana. Tocábame lá así no plato e eu tamén con outro. E despois se tentou mudemo a facer unha pandeireta da colla dun alcoholito. E despois nos falaban dos instrumentos que acompañaban o pandeiro. Nos falaban de que acompañaban con pandeireta. Maravilla! É que non me acordan. Mira, todas as cancións que lle dixen a Anabel, que lle dixen moitas, Sí, sí. non me acordan nada, para nada. Anduvete se alabando polos moinhos moendo que eu había que la túa, eso si o meu querendo. Eu había que la túa, eso si o meu querendo. E sentíanos desde Ourín cantar na cima das penas. Sí, despois dicíanos, oímos cantar. Arrea, pois sí. Como Hortensia descurrías todas, dixo. Ela iba coas vacas e cando viña xa me chamaba a min. Amparo, ven mirar a ver se estaba aí ben. Sí. Aí ela para eso. Ela facía as cabras. Sí. Nos falaban de que acompañaban pois con cunchas, que por aquí chamanlle cúnchegas. De tocar as conchegas tamén. Miña nai as conchegas, cuidado, Miña nai as conchegas tocaba de maravilla. E despois, en algún dos sitios, nos falaron de que tamén acompaña a unha lata. A diferencia de outros sitios que nos teñen falado de que tocaban a lata de pimentón, aunque tamén falan dela, se referían que tocaban as latas de aceite, este tipo de latas de aceite, para acompañar tamén o pandeiro, pandereta e cúnchegas. Hai sitios onde nos falaban de que tocaban pandeiro, pandereta, lata e cúnchegas, e hai sitios onde nos decían que cando tocaban o pandeiro non tocaban a lata. Bueno, depende de onde preguntes, te din que tocaban todo xunto ou non. Sí. Unha lata de pimiento. De Sasarán, sí. Carmaus tamén a tocaban, pero esa non lle dou traza. Poñían aquí entre as pernas. Ai, entre as pernas. Poñían así, tocaban a Carmaus. Pois a Os lata. avións siguen tocando latas. A miña abuela tocaba moi ben. Celsa toca moi ben a pandeireta. Non desprecio a Amparo nin nada, pero Celsa toca a pandeireta de maravilla, porque a toca aquí, na palma da mão. Eu toco na palma da mão, dou o peto, pasa aí, venga, atira, e se me engaño, pim, pam. Sí. Que este tipo de instrumento está moito máis extendido do que realmente pensábamos. Sí, porque en realidade esa formación de tambor con pandeireta ou pandeiro con pandeireta está extendida en realidade pois por toda a península. Era unha sonoridade moi diferente. Por eso nos o que queremos tamén é recuperar esa sonoridade, amosar, digamos, a riqueza de sonoridades que podía haber aí
pois o mellor, non sei, pero 70 anos ou 80 anos, non? Pandeira percutida con baquetas e lata percutida con baquetas tamén. Vale? Así que esa cuestión de percutir algo con paus é algo como moi primitivo e moi socorrido ao mesmo tempo. Está aseguradinho. Agora que sobra está asegurado. E é porque nos gusta. Ainda está asegurado para os teus fillos. Que senón... Agora hainas, mira, hainas vellas. Hainas do medio. Hainas de mediana edad. Hainas algo menos e hainas algo menos de todo. Eu quero que a xente, a ver, que aprenda as cousas de antes, que sepa as cousas de antes, para que sepan que mundos eran aqueles, que eran moi esclavos. Para outros non sei, pero para min era máis divertido daquelas que agora. Pode falar, parece-nos moi ben. Facer a rueda como antes, ali na Ira Bella. Sí. Tocar a pandeireta e botarlle cánticas aos mozos, aunque non teñamos. Eu non teño nada porque caso unha velha. Era bailar e aí vai. Eu sempre lhe dou alas porque eu quero que non morra. Que non morra a pandeira toda de Zobra. Porque sempre tuvo sona. Zobra sempre sonou en todas as partes. Foi porque lle deron importancia. Sí. E os que veñen, como a vos agora que vindes agora, pois mira que veñen é porque vindes a gusto. Mira, pois nos agradecémoslo como se fora a mellor cousa do mundo. É porque nos dades valor. A ver, para min sería un orgullo sentiras cantar as cancións que eu cantei. A min, que sei, gústame.
e tiñamos unha becerra, agora imos falar das vacas. Porque antes a que tiña un mozo solo non valía nada. Había que ter máis como un mozo para valer algo. Se acabou.